Boas a todos e a todas. Benvidos a un programa máis de Lingua, Cámara, Acción. No programa de hoxe imos falar dos lugares da lingua, é dicir, da toponimia, que é unha parte da onomástica que estuda a orixe, a historia e a evolución dos nomes propios del lugar. En Galicia, a lexislación establece que a única forma oficial é a galega, e o organismo responsable de determinar a toponimia oficial de provincias, lugares, concellos e parroquias é a Comisión de Toponimia da Xunta de Galicia. Unha vez que se determinaron os nomes das entidades de poboación no nomenclator de Galicia, promoveuse a creación do proxecto de Toponimia de Galicia para recoller exhaustivamente a extraordinaria microtoponimia viva do noso país. Cando esta fase estea rematada, preténdese crear unha base de datos digitalizada que constituirá a fonte oficial de todos os nomes de lugar galegos. Desde a páxina web desta comisión podemos consultar o nomenclator, estar informados das revisións periódicas, das publicacións relacionadas coa toponimia e tamén obter unha imaxe mediante satélite do lugar que se introduce no seu buscador. Para falar deste tema, entrevistamos a Xermán García Cancela, secretario da Comisión de Toponimia e codirector do proxecto de Toponimia de Galicia, que se desenvolve na Sociedade de Información Territorial de Galicia, froito dun convenio entre este organismo e a Consellería de Presidencia, Administracións Públicas e Xustiza da Xunta de Galicia. Estamos na área de traballo do proxecto de Toponimia de Galicia, dentro das dependencias do SIDGA, que a súa vez está nas dependencias da Sociedade de Desenvolvemento Comarcal. Entón, estamos nun centro cartográfico onde, ademais de outros proxectos, pois está desenvolvendo este, non? Un proxecto que se desenvolve a través dun convenio entre Presidencia e esta entidade. Chámase Proxecto Toponimia de Galicia, é un proxecto que pretende recoller toda a toponimia, é dicir, todos os nomes de lugar vivos na memoria da xente. É dicir, non é absolutamente exhaustivo porque hai moitos topónimos históricos que existen en documentación escrita que poderíamos situar nun mapa, pero non están vivos na memoria. Entón, o que pretende é recoller toda a toponimia viva. Entón, hai todo un proceso que vai desde a recollida en campo, dai pois equipos de persoas neste momento traballando en unhas 11 zonas. Esa recollida en campo, lóxicamente, pasa pois polo contacto cos veciños dos distintos lugares. Ese traballo de campo faise, como vemos aquí, sobre este sistema, é dicir, que hai unha serie de números que corresponden cos topónimos que a persoa foi recollendo. Estes números lévanse a unha base de datos onde van pois, asociados a unha serie de datos que nós queremos que leve cada topónimo. Pois, a zona que define, é dicir, se son augas, se son terras, se son zonas habitadas. O meu traballo consiste en colocar os nomes que me di a xente, normalmente xente de idade avanzada, que conoce o territorio e demais, en ortofotos, é dicir, en fotos aéreas. Damoslle un número a cada topónimo e despois se vai introducido nunha base de datos, cada topónimo ten unha ficha, e tamén recollemos a fonética. Estamos na aldea de Cima de Vila, en concreto estas casiñas chamanlle Parapuñán, e estamos recollendo a microtoponimia, o nome das leiras, dos camiños, das fontes, dos muíños, pois de todos os elementos, non? Pois que teñan nome, non? E nada, pois estamos aquí con o señor Manolo, estános comentando como lle chaman a estas leiras de aquí de abaixo. Ás veces fanse traballos específicos para destinatarios concretos, por exemplo, a fixación e o estudo dos nomes de lugar dunha parroquia determinada. Supoño que aí os destinatarios, os primeiros destinatarios son os propios habitantes desa parroquia, que lles gusta saber que tal topónimo significa que aí houbo en tempos un dolmen ou unha mámoa, ou que tal outro significa que en tempos se cultivou determinado cereal naquel lugar, ou que noutro lugar vivían determinados animais. Aquí está a primeira parrilla. Imos ir por aí abaixo, mellor, e imos collendo os nomes que hai. Vale. Se non lle importa, imos hasta aí abaixo. E vaime dicindo, sí. Vai dicindo os nomes que hai. E non está xa de Maruca? Sí, xa os collín, pero bueno. Nacín aquí, e desde que nacín, aos 7 anos empecé a escuela, e ao mesmo tempo que iba á escuela, tiña que andar por aí a traballar,
a ir a levar as ovellas ao monte e a ir a buscar. Antes de ir á escola tiñas que ir levar, despois tiñas que ir buscar. Por iso corrían esos montes todos de por aí arriba, sei pedra por pedra. E esta leiriña que queda aquí embaixo, como lle chaman? O chope. Pois vamos a apuntar aquí. Posteriormente, toda esa información, esas bases de datos pasan aquí, a este ámbito onde estamos agora, que é o que chamamos traballo de gabinete, onde hai varias persoas que reciben eses datos, depúranos, póñense en contacto coa xente que fixo o traballo de campo para posibles correccións. Posteriormente hai un proceso de digitalización de datos, é dicir, a nosa idea é que todos os datos que se recollen en principio manualmente finalmente se digitalicen. Entón, unha vez que os datos se digitalizan, permiten, finalmente van nos permitir unha consulta tanto en digital, é dicir, agora mesmo hai moita información xa na rede, é dicir, na páxina do proxecto, pero tamén permite xerar este tipo de formato, non? Un formato en papel, onde os mesmos puntos que antes estaban marcados simplemente con un número, agora xa aparecen coa toponimia sobre o lugar que define. Este tipo de formatos son os que se utilizan para expoñer os datos nos concellos. A nosa intención é que os datos recollidos en primeira instancia volvan logo pois a circular entre os veciños para posibles correccións, mellora de datos, incremento de datos. Ás veces hai topónimos problemáticos, pois ou ben porque sufriron algún tipo de alteración na súa forma ou porque a forma castelanizada arraigou de tal maneira que case chegou a suplantar por completo a forma tradicional. Entón, neses casos, pois, o que hai que facer é un traballo de documentación histórica. Tamén temos a posibilidade, como dicíamos, de ir a internet. Aquí temos, primeiro temos aquí, por exemplo, nestes momentos, o que é a base de datos sobre a que se traballa, é dicir, que traballan os compañeros de gabinete. E podemos ver agora tamén a información en formato digital. Podemos facer buscas por topónimos, é dicir, podenos interesar buscar unha determinada forma e ver a súa presenza no territorio que xa traballamos. Isto, por exemplo, é algo que permite despois aos investigadores, tanto filólogos, historiadores, arqueólogos, etc., facer buscas a través da toponimia e ver a presenza nos distintos puntos de Galicia. Os destinatarios dos estudos de toponimia galega son os propios galegos, pero non son os propios galegos, xa comentei antes que polas características particulares da toponimia galega hai moitos interesados na nosa toponimia fora do noso país. Entre os expertos en toponimia polo mundo adiante, pois moitos coñecen ben a realidade ou coñecen a realidade toponímica galega, sobre todo por esa cuestión da riqueza no sentido, xa comentei antes, de número, variedade e antigüidade dos topónimos. Cando falamos de toponimia, falamos de lingua. Cando falamos de toponimia, falamos de cultura, falamos de historia, falamos de nomes que teñen miles de anos, falamos de nomes que dan moita información sobre múltiples actividades que se desenvolveron ou ainda se desenvolven no territorio, que dan información sobre fauna, sobre flora, que dan información moi variada e, por tanto, de moito interese, entendemos que para moita xente. A toponimia é unha parte do idioma, e ademais é unha parte, por decirlo así, unha parte indeleble que está fixada ao territorio, de maneira que a toponimia pode nos proporcionar moita información acerca das formas xenuínas do noso idioma. A toponimia a nivel mundial está catalogado como un patrimonio inmaterial, é dicir, que calquera a UNESCO e a ONU promoven a recuperación da toponimia, o mantemento da toponimia, como ben de interese para as comunidades. Entre outras razóns porque conflúen no territorio galego todos os factores que favorecen a riqueza toponímica, todos o relevo irregular, canto máis variada é a orografía do territorio, máis elementos hai na paisaxe que poden ser identificados por un nome. A dispersión da poboación, xa comentamos, a poboación galega é unha poboación moi dispersa, pequenos asentamentos espallados polo territorio adiante. A antigüidade dos propios asentamentos poboacionais. Dito así dunha maneira un pouco simple, os galegos de hoxe
continuamos vivindo onde vivían os nosos devanceiros hai miles de anos. E finalmente a fragmentación da propiedade, o minifundio. Canto máis fragmentada está a propiedade, máis necesidade hai de bautizar as parcelas de terreo. Bueno, pois todos eses factores confluen na toponimia galega, de maneira que temos moitísimos nomes de lugar. O futuro pasa por completar casi o 50% que nos falta. Poderíamos falar que andamos preto do 50% do territorio xa investigado. O futuro pasa por completar eso. Por outra parte, pasa tamén porque moita xente que ata agora non o fixo poida colaborar connosco. Para iso hai varios sistemas. Con nós teñen contactado asociacións de veciños, con mancomunidades de montes, teñen contactado particulares. E no futuro temos previsto tamén poñer na rede un sistema de colaboración tipo wiki que consistiría en que moita xente de forma, o sea, a través da rede, pudese incorporar información da zona que coñece. Esa entón é unha aplicación na que estamos agora traballando e que esperamos ter próximamente funcionando. Para os máis pesimistas, mesmo para os máis pesimistas acerca da vitalidade da lingua, pois está ben lembrarlles que existe todo un manto lingüístico galego apegado á superficie do territorio. Existe, e o que temos que facer é fixalo e impedir que se perda simplemente por desmemoria. Isto está moi ben para a conservación siquiera dos nombres. Por exemplo, os meus fillos non saben onde están os Veigas, nin onde están os Eucalitales, nin onde está nada. Teños que levar e enseñarlo. E como os meus, o mundo deles, que eu vou por aí moitas veces enseñarlle as leiras aos que lle morren os seus pais e non saben delas. Como podedes ver na páxina web da Comisión de Toponimia de Galicia, pódense consultar diversas informacións, polo que vos invitamos a que busquedes algún topónimo que sexa do voso interese, que comprobedes a súa situación desde un satélite ou mesmo a proporcionar algunha información sobre a toponimia do voso lugar de residencia. Para rematar, só queda dicir que Galicia é un territorio moi rico en topónimos e temos a obriga e o dereito de conservar esta enorme riqueza patrimonial. Moitas grazas pola vosa atención e agardámosvos noutro programa de Lingua, Cámara, Acción.